Chámome Silvia, son ganadera, teño unha explotación de leite, ahora mesmo con 55 vacas en ordeño, con intención de ampliar. Incorporeime no 18, xa me viña de vivir isto desde sempre, desde nena, sempre me gustaron os animales e o campo, gustaríame seguir aquí, seguir avanzando, formándome. A granxa é unha granxa familiar, que a iniciou foi meu padriño e miña nai, agora estamos ao frente meu pai máis eu. Teño o proxecto de ampliar e o proxecto de diversificar en elaboración de produtos a partir do meu leite. Eu son intolerante á lactosa desde hai casi un ano, entonces sí que me gustaría diversificar un pouco en xeados ou yogures ou postres, non teño aínda moi claro, pero seguramente xeados sin lactosa. Intentar buscar un nicho de público por ese lado. Dentro do meu, que é o leite, sí que me dá distintas vías. Ao principio barallei a posibilidade de postres a partir do meu leite, pero é verdad que me vou máis de cara a xeados sin lactosa e produtos sin lactosa, debido ao meu problema. E dá máis posibilidades. Tens bastante máis posibilidades a partir do leite. Sobre todo dificultades a nivel administrativo e despois, bueno, sempre é verdad que proxectos, cambios, pois é un reto, empezar algo novo, algo tal, bueno. Todos os inicios son complicados. E a min compénsame isto, teño unha vida que non tiña antes, moito máis tranquila. É verdad que tes responsabilidades, ti como que estás que estar pendiente dos teus animales e de que todo vaya ben, pero si, dache outra vida que non che dá a traballar baixo un jefe. Apórtache certa liberdade dentro dunhos límites, porque ao final os animales tamén che fan levar un ritmo, non é só o que ti queiras, tens que ter uns horarios como o de ordeño, alimentación, ter que estar pendiente deles, caso de que estean enfermos ou un celo, calquera cousa, pero sí que che dá outras libertades que non che dá estar baixo un jefe, baixo alguén que che este mandando o que tens que facer. Ser emprendedora, ser a túa propia xefa, permíteche conciliar máis o teu día a día con tempo libre, ca familia, dache xogo a non ter uns horarios cerrados para facer cousas que nunha empresa tes que facer os teus horarios mentres non podes facer outra cousa. Aquí hai cousas que podes deixar de facer ou facer máis tarde para dedicarlle á túa familia, aos teus amigos ou ao teu lecer. Eu aquí vivo ben, vivo cómoda porque estou tamén cerca de Santiago, de Arzúa, pero é verdad que sí que temos carencias. No rural estamos aí como medios apartados, medios fora de... E ao fin e ao cabo está mal, ou é o meu punto de vista, porque os das ciudades ou tals viven desde o rural, viven desde o campo. O bienestar animal leva iso, unhas condicións ambientales diarias para que elas estean ben. Producido leite nunhas calidades sanitarias e de comodidade para elas adecuadas. Influínos na maneira de tratar os animales, de cuidalos, de non ter unha sobrecarga de animales, de que teñan sempre alimentación, bebida, auga. Ao final exígenche, pero tamén é día a día un bienestar para eles, medio de vida para eles e para ti.
Pois que eles estean ben, tamén nós estamos mellor. Para min isto ten posibilidades de futuro e gustaríame que o rural seguira tendo futuro a largo plazo. Que nos axudaran un pouquiño máis a levantar ese futuro, pero sí. E sí que hai posibilidades. Ao final, cada proxecto, cada negocio no campo dá moita posibilidade a nivel local e a nivel proximidade, en negocios e cosas así. Eu penso que hai que tirar un pouco por eso. Sí que animaría que se quedaran no campo, no proxecto que fora, pero sí. Se lle gustan os animales, se lle gusta a vida do campo e lle gusta traballar e tal, que se animen a traballar no campo, a traballar con animales ou noutro proxecto, pero que se animen a quedar no campo.